O seguimento hoxe está sendo total, as tres cidades, Ferrol, Coruña e Santiago, as estacións de autobús están paralizadas ao 100%, e as cocheiras das diferentes empresas, pois igualmente, non? Eso demostra que o sector está unido nas reivindicacións que se están plantexando e que non tolera máis pois a parálise que hai deste convenio colectivo que leva 4 anos sin actualizarse e que a patronal na mesa non está facendo ningún tipo de proposta que podamos entender que é unha negociación pois responsable e unha negociación en donde se propoñen cousas concretas, non? Entonces a proposta única que hai é un 1,2% de subida neste ano, que é absolutamente inasumible e que entendemos que é un insulto que nos lanza directamente ao conflito. No he informado de nada aquí de... Nada. No, de hecho, a mí me vendieron la entrada ayer a la tarde, me vendieron la entrada del autobús. ¿A qué hora tendría que salir vuestro autobús? Ahora, a las 11. Vale. Levamos aquí desde as 6 da mañá. Estuvamos esperando que salieran buses desde aquí para Ribeira ou así, para chegar a Rianxo. Desde que levamos aquí ainda non saiu ningún bus.